Gracias, Xavier. Unha persoa presente hoxe aquí, neste acto, afirmou hai pouco públicamente: a única saída para cambiar a realidade é avanzar nas políticas participativas, que as decisións sexan tomadas polos cidadáns e as cidadás, restándolle poder aos políticos e ás políticas, corresponsabilizándonos todos e todas no público e fomentando o espírito crítico e a rebeldía. Ben, eu estou plenamente de acordo con ela e en boa parte por iso estou hoxe aquí e penso que estamos todas e todos aquí. Mirade, outro día na roda de prensa que, por suposto, a TVG non emitiu. De feito, eu dixen aos compañeiros ao sair, digo, bueno, se a TVG emite hoxe esta roda de prensa, eu converto o meu catolicismo, pero afortunadamente sigo sendo ateo e non hubo problema ningún. Pero eu fixe unha alegoría que penso que se pode repetir agora. Nunha película de Godard comentaban outro día que é curioso que nesta época na que se supón que nadamos no benestar ou que chegamos ao benestar, máis ben é o sistema do malestar, é curioso que cada vez nos estamos achegando máis a nada. Cando máis temos é cando máis perto estamos da nada. E eu comentaba que dende a Revolución Industrial, por non remontarnos moi lonxe, porque podíamos chegar hasta o Neolítico, pero eu dicía que desde ese momento o sistema capitalista foi creando unha calella sin saída na que nos foron metendo a todos e a todas a lume e sangue, non? E agora chegamos ao muro final, e hai un muro moi grande, e hai moita desesperanza, moita desilusión. E eu penso que é o momento de que cada un e cada unha colla un pico e empecemos a picar cada un e cada unha ese muro, porque témolo que derrubar entre todos. Hai outra alegoría, se me permitides, xa sei que isto mellor soa raro aquí, pero bueno, dicía Gandhi con razón que a acción tiña que ir acompañada do espírito. Hai unha célebre anécdota no budismo. Buda negábase a responder a calquera pregunta de índole metafísica, tipo como que hai despois da morte, existe alma ou existe Deus e esas cousas. E ele decía, mira, cando un recibe unha flecha, un non se pon a preguntar de onde ven a flecha, de que madeira está feita, de que paxaros son as plumas. Bueno, pois igual que para picar ese muro non temos que andar, poñernos a rifar se o pico debe ser marelo, ou verde, ou vermello, ou tal. Non, hai que picar e derrubar o muro. Agora están asaeteándonos, recibimos flechas todos e todas por todos lados. E non é momento de poñerse a discutir de onde veñen as flechas. O que temos que facer é quitarnos as flechas e curar, sandar as feridas desta sociedade e da xente. Convosco o compañeiro Miguel Fernández, profesor de Historia, activista social, voceiro da plataforma do Foro Galego da Inmigración e da plataforma en defensa do sistema público galego de servizos sociais. Ostenta a representación do Foro Galego polo Emprego de Compostela. Hola, bo día a todos e a todas. Tentarei trasladaros moi brevemente dúas demandas fundamentais nas que estamos traballando e que pensamos que son moi axeitadas para un acto proceso que pretende refundar ou reformular as políticas de esquerda ou a esquerda mismo.
O Foro Galego de Inmigración agrupa máis de 80 asociacións e entidades de inmigrantes, emigrantes retornados, relacionadas coa inmigración, interesadas nesta temática, sindicatos e grupos políticos. Non podemos defender un posicionamento político determinado, pero gustaríanos trasladar a necesidade a todas e todos vós de defender a nivel estatal e autonómico unha política de inmigración nova, diferente e, se me permitides, de esquerdas. Na última década, no conxunto do Estado e tamén en Galicia, gobernando uns ou outros, as políticas de estranxeiría foron sempre de dereitas e eliminadoras de dereitos para as persoas migrantes residentes aquí. Compre, pois, erguer como elemento básico dunha política verdadeiramente de esquerdas a defensa dos dereitos das persoas migrantes, moi especialmente das persoas que se atopan en situación de irregularidade administrativa. Por lo tanto, de forma sintética, a nivel estatal, unha legislación realista e razoable, que non condea a exclusión social e laboral ás persoas en situación de irregularidade administrativa, que permita vías razoables de regularización, que non considere as persoas migrantes só mera forza de traballo, que garanta dereitos iguais para todos e todas, que abra camiños para a construción dunha sociedade nova, intercultural e aberta. A nivel autonómico reclamamos tamén unha política de inmigración galega, propia, adaptada a nosa realidade e a realidade do fenómeno inmigratorio en Galicia. Aínda que as competencias en materia de estranxeiría son estatais, nos levamos varios anos reivindicando unha política propia, unha política que garanta acceso a servizos de benestar social, saúde, educación e cultura para todos e todas. Tamén para as persoas en situación de irregularidade administrativa que poden percibir axudas sociais, risgas, atención sanitaria completa, acceso a servicios educativos en condiciones de igualdade. O último cambio da Lei de Estranxeiría, como sabedes, tan desafortunado en termos xerais, abriría, sin embargo, a posibilidade de asumir competencias a nivel autonómico no campo da xestión da inmigración, que sería un camiño importante para traballar nos vindeiros anos. Quixéramos mencionar tamén dúas cuestións importantes. A primeira é que, como cidadáns e cidadás defensoras dos dereitos humanos, non debemos permitir a criminalización das persoas migrantes, tratadas e tratados a diario como delincuentes por un goberno central teóricamente progresista. Na mesma liña, non permitamos, por favor, os centros de internamento, auténticos guetos fascistas no corazón dun Estado teóricamente democrático. A segunda cuestión é tomar en serio e actuar respecto á situación de moitos e moitas galegos e galegas, esos que chamamos emigrantes retornados, e que se atopan aquí en Galicia e agora mesmo en situación de máxima precariedade e mesmo de miseria, con dereitos pero sin recursos. Dende outra perspectiva, que no fondo é a mesma, na relativamente recente constituída Plataforma en Defensa do Sistema Público Galego de Servicios Sociais, queríamos tamén trasladaros dúas ideas básicas. Loitemos polo cumprimento da Lei de Servicios Sociais de Galicia, que define precisamente os servicios sociais como un sistema público, ao mesmo nivel que o sistema educativo, sanitario ou de seguridade social. Os servicios sociais son xa en Galicia, e debemos reclamarlo, por lei, o cuarto piar do estado de benestar. Neste tempo de crise, compre loitar por máis e mellores servizos de benestar social, fronte ás voces que aproveitan a conxuntura para tentar empequeñecelos o máximo posible. Na mesma liña, unha política de esquerdas ten que loitar contra a privatización de servicios e equipamentos públicos. Non tanto aínda que tamén porque se privatice a súa xestión, como sobre todo polo que supón de diminución forte da calidade dos mesmos e posiblemente da universalidade de acceso aos mesmos para todos e todas. Ben, moitas grazas. Contade con nós para facer cada día, e cada día parece máis necesario, unha auténtica política de esquerdas.